Coa presenza do delegado territorial de emprego da Xunta, Isidoro Martínez, a administración que se encargou do seu financiamento, esta mañá chegaba ao seu fin o obradoiro de emprego O Pote, na especialidade de cociña. Na experiencia formativa que se veu desenvolvendo na localidade no último ano, tomaron parte un total de 15 alumnos. Todos eles recibiron o seu diploma correspondente, un certificado de profesionalidade que os acredita para poder desempeñar o seu oficio. Probablemente vades a ter bastantes máis posibilidades de obter un emprego en mellores condicións gracias a esta formación que recibistes. Formación que recibistes ao mesmo tempo que cobrabades un salario. Eso é unha das grandes ventaxas dos obradoiros, como é que facedes unha labor social tamén, como me consta que fixestes. Al principio he dicho alumnos, yo creo que hay que rectificar, ya no sois alumnos, sois unos grandes cocineros y seguramente unos futuros chefs que daréis un impulso muy grande al sector de la hostelería tan necesitado de esta gente tan cualificada, ¿no? No acto, a tenente de alcalde, Mariola San Pedro, anunciaba tamén o inicio inminente dun segundo obradoiro de emprego de cociña, neste caso o Pote 2, coa participación de 15 novos alumnos traballadores, de entre 18 e 29 anos. Hoxe, xoves, terminamos o Pote 1 e o vindeiro luns comenzamos o Pote 2. Esperamos que, pois, sexan, si son a mitade de vos do que fochedes esta promoción, eu creo que xa é un éxito, non? O acto rematou coa proxección dun vídeo resumo no que se recollían algúns dos traballos realizados polos alumnos ao longo do curso, para rematar, como é costume, cunha foto de grupo, na que tomaron parte, ademais das autoridades presentes, todos os participantes e tamén o seu profesorado.